moitas cordas. E o primeiro tema que he tocado é un tema de tradicional de Castilla, un ritmo tradicional que se chama baile corrido en cinco. E no concerto voy a utilizar dois instrumentos, a viola de roda e a caixinha de música, que é un instrumento mecánico que eu escribo aquí a música con un aparato que fai buracos, un buracador. Entón, fago aquí a melodía e despois toco coa caixinha, e o que fago durante o concerto é gravar no pequeno pedal, na loop station, para poder tocar despois coa zanfona, coa viola de roda, que en castellano chamase zanfona, non sanfona como acordeón aquí, sino zanfona. A viola de roda é un instrumento como unha especie de violín mecánico, porque ten cordas aquí. Que podemos usar como violino, porque esta roda, a roda, é como un arco infinito. Entón, se toca como se fuera un violino, pero coa roda, e despois ten máis cordas, unhas graves que fan o sonido constante, outra simpáticas, etc. ¿no? E agora vamos a tocar un tema coa caixinha que fixa un amigo que se chama Fernando Fuentes, e o tema se chama A Fuentes, claro. Thank you.